Hoy está con nosotros, es un placer y la verdad es que es un privilegio que esté con nosotros Xavier Lavandeira, que es catedrático de Economía de la Universidad de Vigo. Pertenece al grupo de investigación REDE y a la agrupación estratégica ECOVAS, es integrante del grupo intergubernamental sobre cambio climático de la ONU para la elaboración de su quinto y sexto informes de evaluación, es miembro de la Policy Outreach Committee de la EAR, que será la Asociación Europea de Economistas Ambientales y de Recursos. Gracias. Es medalla a la trayectoria investigadora en el ámbito económico y de las ciencias sociales en su primera edición de 2019. Fue director de la Florence School of Regulation Climate en el Instituto Universitario Europeo de Florencia, responsable de la Cátedra sobre Energía y Desarrollo Sostenible en la Universidad de Valencia y la Cátedra sobre Economía del Cambio Climático en FEDEA. Su investigación está ligada principalmente a la economía climática, pública y energética y tiene, numerosas publicaciones en las principales revistas científicas del campo. Director de tesis doctorales, proyectos de investigación públicos y privados, etc. Fue anterior coordinador y actual asesor del máster en gestión del desarrollo sostenible. Se dedica también a tareas de divulgación y difusión de las conclusiones de su investigación. Y bueno, esta conferencia me piden que os diga que se realiza a iniciativa de varios profesores de Green Campus de la facultad y dentro del Marzo Ambiental organizado por la OMA. Y nada, nos va a hablar de economía climática y políticas de mitigación. Estoy deseando escuchar lo que Xavier nos quiere contar. Gracias a todos por estar aquí y gracias sobre todo a ti, Xavier, por darnos la oportunidad de contar contigo en este acto. Bueno, pois, bons días e moitas grazas por convite a estar nesta facultade de máis, rodeado de amigos, compañeiros. Bueno, vou intentar non estenderme demasiado para dar tempo para o debate. Sempre digo isto, xeralmente ao final o tema é tan amplo intento entrar en tantas cuestións que ás veces é difícil. O título é Economía climática e políticas de mitigación. Vou tentar facer unha especie de remix, vou tentar falar un poquinho de algunhas cuestións básicas de economía do cambio climático e despois tentarei centrar un pouco na miña investigación e en particular en cuestións relacionadas con fiscalidade enerxético-ambiental e climática, que creo que é unha cuestión que está en debate nestes momentos en España e onde temos ademais traballos recentes que poden ser útiles que comentamos. Bueno, creo que nestas jornadas pois non fai falta que os diga a importancia deste tema como un asunto que se nos está indo de control. Desde o punto de vista ambiental, claramente moi preocupante, desde o punto de vista económico tamén o é, veremos despois. Isto pois, é un gráfico que seguramente moitos coñecedes e que suelo poñer porque a xente veces non se dá conta de como temos un fenómeno de que cada vez as temperaturas están crecendo máis e máis, están indo un pouco control, claramente. Aquí, pois, na zona azul sería un pouco pois, as medias de temperaturas, o sea, como evolúen a temperatura con respecto á media da segunda mitad do século XIX e se vos fixades, esa zona azul indica pois, os finais do século XIX e principios do século XX, prácticamente hai variabilidade, lóxicamente, de temperaturas, porque digamos que os climas implican anos moi calurosos e anos moi fríos, pero empezamos a ver despois xa pois, cambios moi radicais, sobre todo a partir dos anos 40 do século pasado, e se vos fixades, pois, a última, digamos que estamos falando de temperaturas globais por mes e se vos fixades o último ano, 2016, ten un fenómeno do El Niño, un fenómeno que suele ter implicacións climáticas moi importantes, pero bueno, sempre houve El Niño, ¿no? Es decir, estamos vendo que, se vos fixades xa, en certos meses nos estamos aproximando a grado medio, que é un dos objetivos do Acordo de París, o objetivo, por así decirlo, máis queremos cumprir por 2 grados, despois falaré un poquinho diso, pero un grado e medio, digamos que
está tamén mencionado nese acordo e debería ser o que nos puxésemos de obxectivo segundo o informe do IPCC, que é un informe feito ad hoc para a petición dos gobernos precisamente para ver a viabilidade dese aumento de 1,5 grados. Bueno, por suposto, digamos que temos efectos moi importantes de todo tipo. Eu non son un experto nestas cuestións, pero, por exemplo, nese máster do que falaba antes o decano, pues, trouxemos a un experto que algún de vos coñece, que é Íñigo Losada, profesor da Universidade de Cantabria e que ten relación con esta universidade, por lo que me contaba algún compañeiro. Pois Íñigo veu o noso máster e veu dar algunha charla e precisamente pois nos falou destas cuestións de como en realidade pois vamos ter uns impactos moi relevantes sobre a nosa costa, con todo o que iso implica. Foi simpático porque, de feito, el, bueno, pues, se entrades nesta noticia veredes que hai unha grabación, unha entrevista a Íñigo e o que lle fixo a entrevista un profesor, un antigo alumno do noso máster, un xornalista da TVG que de feito se dedicaba tradicionalmente a temas de deporte, pero sabe moito de medio ambiente xa, é unha persoa moi interesada, e sacou como infogramas do que ia a pasar en Riazor e en Samil, coa suba do nivel do mar, e realmente pois eso foi o que impactou, pois non sei, a moita xente, non, que veu ese programa e como pois estas cousas tamén son moi relevantes, non, a comunicación. Bueno, eu creo que vou a pasar relativamente rápido destas cuestións. Se queredes, despois no debate podemos entrar en algunhas destas cousas, ainda que eu non son un experto pois un pouco na ciencia básica do cambio climático. Eu creo que a mensaxe que hai que dar é que seguramente non é necesaria neste grupo de xente que está asistindo a isto, e que temos uns moi sólidos fundamentos científicos. Por suposto, temos algunhas incertidumes, hai cosas que non sabemos ben, pois temas de atribución, pero as incertidumes eu creo que a mensaxe que temos que dar é que seguramente están xogando contra nós neste momento, non? En particular, pois esta é unha noticia que apareceu pois non hai moito, eu creo que hai un mes seguramente, ou sí, principios de febreiro. E fixadavos en Bloomberg, non? Que é un portal pois, especialmente interesante ou especialmente relevante para nós, economistas ou xente que traballa en temas de empresa. E basicamente esta noticia o que dicía era que de súpeto os modelos climáticos cos que contamos pois están pois dándonos uns resultados moito máis preocupantes casi dun día para outro do que era habitual, e que isto está preocupando moitísimo a comunidade científica. Seguramente algúns de vos que traballan nestes temas tamén sabe dese artigo que causou bastante rebumbio hai, creo que hai un par de anos, nun verán especialmente cálido no hemisferio norte, que basicamente era un artigo publicado no Proceedings of the National Academy of Science, que nos dicía que os feedback effects, os efectos, digamos que asociados aos propios procesos climáticos, físicos, biolóxicos e demais, podían levar a que pois, os aumentos de temperatura esperados fosen moito maior que os que nos considerábamos previamente en función das concentracións atmosféricas dos gases de efecto invernadeiro, non? E isto ten unhas implicacións moi grandes en termos económicos e en termos de política climática, porque o que nos está dicindo isto e o que nos está dicindo o paper que vos acabo de comentar é que realmente a nosa marxe de maniobra pois, seguramente é moito máis reducida da que creemos. E fixadevos que as incertidumes en realidade están xogando en contra nosa, e non como os lobbies enerxéticos dos anos 90 e de principios de século pois querían facernos creer, non? De que, bueno, como hai incertidumes, pois non fagamos demasiado, non? Esperemos e fagamos cando saibamos máis, non? Bueno, pois que realmente isto é algo que para aqueles de nós, para aqueles economistas que traballan en cambio climático, pois seguramente coñecedes o traballo de Marty Weitzman, que desgraciadamente faleceu non hai moito. Pois Marty Weitzman
estaba moi interesado nestas cuestións, non? Este profesor de Harvard que pois, nos falaba precisamente de como o descoñecemento de moitas destas cuestións pode levar a fenómenos pois, realmente moito piores dos que pensamos. Bueno, por suposto, os economistas temos moito que decir, seguramente somos unha das ramas académicas onde máis temos que traballar. Desgraciadamente, eu creo que estamos poñendo pois, pouco no asador, por así decirlo. Estamos... bueno, houve aí un grito de Stern, que seguramente algún de vos escoitou hai uns meses, dicindo que realmente que a economía como ciencia estaba fallando a humanidade, non? Por falta de atención científica a estas cuestións. Estamos, parece que centrándonos noutros temas, e non implica que non sexa necesario que sigamos cos outros temas, non? Pero eu creo que sempre temos que nos ámbitos en que estamos traballando pensar neste entorno de cambio importantísimo da sociedade e da economía, non? Pensar que isto é unha cuestión de economistas ambientais ou de economistas enerxéticos, eu creo que está completamente errado, que, bueno, que temos muitísimo que facer, porque, como veredes despois, pois, é unha cuestión de eficiencia, pero tamén en boa medida de equidade, non? Iso vou tentar pois, presentarvos algúns resultados que temos para o caso español. Bueno, temos unha externalidade perfecta aquí, no mal sentido da palabra, non? Temos todas as características que nos gustaría non ter, global, interxeracional, precisamente con incertidumes, con irreversibilidades. Fixadevos que este non é un problema ambiental o uso, nem moito menos, non? E a corrección desta externalidade, aparte de ser moito máis difícil, ás veces non é posible, non? Porque se temos irreversibilidades, pois xa está, quer dicir que aínda que corrixamos, pois vamos perder, non? O capital natural ou pois a capacidade ambiental. Bueno, despois falarei un pouco máis en detalle de políticas correctoras, pero temos as dúas grandes políticas, mitigación, que no que eu traballo, pero desde logo temos que empezar a falar xa moi en serio da adaptación, e incluso se está empezando a falar en serio de outros temas, non? Como xeoenxeñería e demais, porque efectivamente cando o noso marxe de maniobra é tan pequeno e se vai esgotando, temos que ter seguramente plans Cs, Ds e Es. Bueno, digamos que deixademe entrar un poquinho máis, porque me parece que é bastante relevante isto desde unha óptica económica. Aparte de que temos un problema grave, é un problema especialmente urxente, porque a nosa capacidade de actuar diminúe. Xa vos avancei un pouco por qué antes, non? Moito do que se pode dicir pois está moi relacionado ao que sabemos do que nos din os científicos que traballan na ciencia base de cambio climático, non? É dicir, aquí a atmósfera ten unha capacidade limitada pois para captar gases de efecto invernadero sin causar cambios climáticos importantes. E ademais pois temos o problema que temos como un stock que se foi aí montando, que aínda que poñamos a cero as emisións a día de hoxe, ese cambio climático está aí, vai ser moi relevante. De maneira que temos, isto xa o sabemos, conforme vamos reducindo esa capacidade atmosférica, pois a nosa capacidade diminúe. Fixadevos que os feedback effects dos que falaba antes diminúen aínda máis a nosa capacidade de actuación. Pero, ademais, o problema é que as nosas políticas públicas que podemos, ou as nosas políticas, as nosas variables de control, son variables que non van directamente contra ese stock, sino que son variables fluxo, por así decirlo, e ademais están moi mediatizadas por os nosos propios stocks. É dicir, que cando os chineses construen unha nova central térmica de carbón en África ou na propia China, eso disminúe a nosa capacidade de actuación no futuro, porque hai unha serie de emisións asociadas, non? De maneira que fixadevos que temos limitacións por todos lados para unha política climática pois mínimamente efectiva, non? E isto, digamos que é especialmente grave cando queremos pensar en políticas climáticas costeficientes, porque aínda temos marxe para facer seguramente políticas costeficientes,
que nós como economistas pois nos gustan especialmente o uso dos prezos, mercados de comercio de emisións, impostos ambientais que permitan reducir emisións dunha forma importante a mínimo custo, pero claro, estas políticas, cando a nosa marxe de maniobra vai reducíndose, son políticas que deixan de ser viables. E eu, o único que quero que pensedes, e o mellor con isto do coronavirus, pois non exactamente, pero temos algo similar, non? É dicir, cando políticas que o mellor poden ser máis custo eficientes non se aplican e temos que acabar en medidas draconianas, pois os custos son brutais, non? É dicir, se estas medidas de contención tivesen funcionado en China e despois en outros países e tivésemos sido capaces, os custos terían sido moito menores, non? dos que van ser, non? E isto ten pasado no ámbito ambiental, non? Pois, por exemplo, os problemas de contaminación local na China están abordándose dunha maneira moi draconiana tamén, un pouco como fixeron co coronavirus tamén, non? De pechar absolutamente todo. Bueno, pois non sei se sabedes que as melloras de contaminación local de Beijing, de Shanghái e de outras cidades conseguíronse pois con medidas superdraconianas que teñen uns costes moi elevados, do tipo de, pois non sei, prohibir calefacción central, pechar actividades industriais a un radio de 100 km de Beijing, cousas deste tipo que é ideal que non cheguemos a iso, non? Primeiro porque non sei se sociedades como as nosas serían capaces de aplicalas, e segundo porque os custos son moito maiores, non? Entón a mensaxe dos economistas ten que ser vayamos a políticas que sexan coste efectivas mentras temos marxe de maniobra, e iso é unha razón máis para actuar de forma o máis urxente posible. Bueno, non vou entrar demasiado en como estamos abordando isto, pois moitos de vos sabedes que o IPCC xoga un papel moi relevante, estamos no medio dun proceso de elaboración dun novo informe, do informe sexto, que se vai presentar no ano 21. Este informe vai ser relevante, precisamente estamos tendo problemas co coronavirus, porque eu entraba a participar nunha reunión moi importante deste ciclo, que temos unha reunión nun mes aproximadamente en Quito, que se anulou, pero que non se pode aprazar, vamos a tentar facela telemáticamente, e entre outras razóns porque queren comezar un novo ciclo que estea preparado no ano 28, porque ese novo ciclo ten que estar listo para, por así decirlo, a revisión do Acordo de París nese momento o ano 28. De maneira que o IPCC ten que seguir traballando dunha maneira continua e non pode aprazar informes precisamente porque dá un feedback moi importante á Convención Marco e os instrumentos da Convención Marco. Bueno, non vou entrar demasiado no fracaso de Kioto, post-Copenhague, deixademe centrarme un poquinho no Acordo de París, que temos hoxe en vigor. Sabedes que é un acordo que se basea pois moito no voluntarismo dos países, tanto establecendo obxectivos que sexan compatibles con ese 2 grados de aumento ou con 1,5 grado, idealmente. É un instrumento que non somente, perdón, é un acordo que non somente depende deses obxectivos, sino que, sobre todo, e a mí isto me parece crucial, que os países apliquen as políticas axeitadas e efectivas para conseguir ese obxectivo. Porque de pouco vale que un país pois marque un obxectivo determinado se despois non pon as políticas pois en marcha, non? O bo que ten este acordo é que involucra a todos. E unha segunda cousa que era o grande fracaso do protocolo de Kioto, que deixaba fora pois, a grandes contaminadores como China, e a segunda cuestión importante é que é un instrumento flexible, é dicir, se vemos que non somos capaces de axustar os obxectivos de 2 grados, pois temos ese fenómeno que chaman de repensada, por así decirlo, ou de recálculo, que permite que os países manden novos obxectivos e novas políticas que sean compatibles con iso, non? E por iso vos decía que o ciclo do IPCC para o ano 28 é relevante. Bueno, pois digamos que seguramente é o mellor que podíamos ter, pero desde logo está lonxe de ser un mecanismo axeitado, precisamente polo seu voluntarismo, non? É un instrumento demasiado voluntarista e fai que pois países como Estados Unidos bueno, pues se poda sair e cause pois graves problemas, non?
Por outro lado, é un instrumento que non está funcionando, porque ou é un acordo que non está funcionando porque os cálculos que temos a partir deses obxectivos que marcan os países nos están marcando en torno a un aumento de temperatura de 3, algo. Es decir, estamos bastante lonxe deses 2 grados, ¿no? E iso asumindo que as políticas van a aplicarse. Porque, é dicir, eu estou sumando obxectivos e asumindo que eses obxectivos se van a conseguir, que non está nada claro. O sea, que fixadevos que realmente estamos nun entorno donde máis ou menos estamos tirando para aquí con políticas que creemos que moitas delas non se van a aplicar. Claro, o problema é que os axustes necesarios para facer compatible con 1,5 grados ou con 2 grados son moi fortes, son medidas super draconianas. E conforme pasa o tempo, máis fortes son. E conforme pasa o tempo, pois nos vamos a topar con que os 2 grados seguramente serán inviables, que é o que está pasando agora co 1,5 grados. Bueno, deixádeme falar un poquinho desas políticas nacionais que hai que aplicar, ¿no? Por suposto, teremos que pensar en adaptación, pero non vou entrar aquí porque xa nos iríamos de tempo totalmente. Pero tamén hai políticas públicas de adaptación, non solamente se trata dunha adaptación autónoma ou unha adaptación do sector empresarial ou das persoas, ten que haber políticas públicas de adaptación. Pero no caso da mitigación, pois nós podemos actuar pois mediante varias vías, non? Por un lado, pois sobre o sector, sobre todo enerxético, actuando no ámbito de renovables, e podemos actuar tamén sobre o ámbito da demanda enerxética. Hai grandes posibilidades nese ámbito. Na eficiencia enerxética é un dos sectores que realmente están máis desatendidos, non? Moitas veces pensamos que o cambio climático se vai solucionar coas renovables, e en realidade temos moitísimo que facer na demanda de enerxía, na eficiencia enerxética, e temos moito que dicir os economistas aquí, porque hai pois moitísimos instrumentos que podemos aplicar, hai moitísimos fallos de mercado, non exclusivamente da externalidade, que podemos resolver, non? Ou tentar resolver mediante regulación, información, etc. Pero, aparte da enerxía, vai haber outros sectores que teñamos dificultades pois para digamos que para que reduzan emisións, non sei, estou pensando en cemento, estou pensando en outros sectores que se quedan fora do ámbito enerxético, ou que incluso estando dentro do ámbito enerxético pois non son directamente de consumo de enerxía, pois non sei, nunha empresa, a partir de electricidade ou dunha familia, e aí temos que pensar seguramente en captura de carbono a moita maior escala. E, sobre todo, evitar tamén, e desto, se queredes, despois podemos falar, evitar deforestación, non? Isto vai ser algo super clave que eu creo que tampouco lle estamos dando a atención a que lle temos que dar, porque esa deforestación está causando emisións en sí mismo e está evitando, pois, efectivamente, que seamos capaces de captar máis das emisións que vamos a ter que realizar, non? Bueno, instrumentos, temos prezos, temos outras aproximacións, a nós nos gustan moito, vou entrar un poquinho máis en detalle por qué despois, pero fixadeos, un pouco a folla de ruta que temos, segundo o Acordo de París, sería que deberíamos ter un pico de emisións moi cedo, deberíamos tender á descarbonización do mundo desenvolvido en torno a mediados do século. Isto é un desafío grandísimo. E na segunda mitad do século, para ser compatible co 2 grados centígrados, deberíamos ter neutralidade de emisións, que implica pois, que vai haber países que sigan emitindo, pero vamos asumindo que a descarbonización é total no mundo desenvolvido, e asumindo que parte desa descarbonización vai implicar captura, pois vamos a ter que ter capacidades extras para acomodar pois, o que estea emitindo África, Sudamérica e outros países que non van a descarbonizarse totalmente. É dicir, o desafío é brutal, é moi complicado. E implica construir, moitas veces pensamos, bueno, aquí isto fantástico, vai ser, pois, vamos a crear pois, moitos empregos verdes, vai ser unha situación pois, moi positiva, vamos a reducir a contaminación local, vamos a construir coches eléctricos, pero implica moito destruir tamén, non?
E iso implica que teñamos que ter moito cuidado e no caso galego pois estamos vendo que este é un debate moi complicado. Ás veces os poño algunha fotografía de algún artigo de opinión que teño publicado recentemente, pois por exemplo ese do noso marxe de maniobra se esgota estaba en El Confidencial, o de Trump en El País, e este pois está en La Voz de Galicia hai uns meses, pois un pouco Galicia do cambio climático fora de vitimismo, que se refire precisamente a ese debate bastante mal levado, creo que polos nosos decisores políticos sobre o peche de As Pontes. Bueno, hai que ter en conta que temos que destruir e que temos que facelo dunha maneira sensata, non? E facilitando pois compensacións. A parte equitativa ten que ser moi relevante, pero tamén, por suposto, temos que ser efectivos e temos que ser custo efectivos, por así decirlo, temos que ser eficientes, non? Bueno, por que cal é un instrumento para nós economistas clave aquí e que temos moi pouco éxito en vendelo? Pois os prezos de carbono. E fixadevos que temos tan pouco éxito que no Acordo de París pois hubo un movimento de economistas liderado por un premio Nobel, por Tirol, que quería que se introducise isto no Acordo de París. E, bueno, un manifesto firmado por uns cantos economistas, eu nese momento estaba en Florencia, me pediron que o asinase. Bueno, falando con algún alto decisor nestes temas, me dixera, isto non axuda nada. Non solamente non axudades nada para o Acordo de París, senón que estades poñendo trabas, non? E ao final non apareceu en absoluto nada de prezos de carbono, nada de mercados, solamente apareceron no Acordo de París citas a aproximacións de non mercado. E claro, o problema é que eu creo que a xente non se dá conta de que os custos destas políticas van a ser moi elevados e que estes instrumentos nos permiten que sexan máis reducidos e nos permiten poñer todo en marcha. O sea, son instrumentos completamente necesarios para que o proceso se poña en marcha, para que se reoriente o investimento, para que sexamos capaces de non se trata de que paguemos máis, de ter máis recursos para o sector público, non, se trata de poñer todo en marcha. Eu creo que esa é a mensaxe que nós temos que poñer en riba da mesa e, por suposto, non ir en plan fundamentalistas dos prezos, non? Bueno, pues son un instrumento que eu non me imagino que se poida conseguir eses obxectivos de París sin eles, pero non son suficientes, teremos que completalos con moitas máis cousas, non? Bueno, pois eu, digamos que a partir de agora vou intentar falarvos un poquinho dunha ilustración para o caso español, do uso deste tipo de figuras, que presentamos hai uns meses no Parlamento, no Congreso dos Deputados, que foi pois un traballo encargado pola Fundación Alternativas, que nos deu pois moita visibilidade e que realmente se construe a partir do traballo de moitos anos do noso grupo de investigación sobre estas cuestións, non? E basicamente o que queríamos aquí era, a parte de identificar as anomalías que había no caso español, que é un caso extremo de anomalías no ámbito da fiscalidade ambiental, é dicir, simplemente tendes que irvos aos países do noso entorno e cargar un litro de gasolina ou de diésel no voso coche e ver a diferencia de prezo tan elevada. E iso se debe exclusivamente a que temos unha fiscalidade moi por debaixo do noso entorno. Portugal, Italia, Franza, Alemanha, Reino Unido. É dicir, calquera destes países ten unha fiscalidade moi superior. E isto, pois, obviamente, ten efectos pois moi relevantes en contaminación local das cidades, en stock de vehículos pois moi inadecuados, en efectos, é dicir, dos sectores que está crecendo en emisións de gases de efecto invernadero en España, cando isto non debería ser o caso. En fin, hai un montón de cousas que explican esta fiscalidade tan baixa. E bueno, pois aquí hai alternativas, non? Pois, por exemplo, os grupos ecoloxistas hai uns anos pois encargaron un informe sobre este tema a unha serie de expertos. Ese informe pois aparecen 100 impostos ambientales, non? E claro, cando tes un informe deste tipo, a tentación é dicir, bueno, pois vamos a poñer impostos ambientais en todo, non? En todo o que nos podamos imaginar, pero a tentación é, bueno, pois mira,
das tantas ideas que ao final non se aplica ninguna. Non o que quixemos foi escapar precisamente iso no noso informe e priorizar. E priorizamos, pois, basicamente, actuacións a curto prazo sobre as gasolinas e o diésel, sobre todo o diésel, igualación do diésel coa gasolina e subida conxunta de ambas. No medio prazo falamos un poquinho de sustitución deste tipo de figuras por un tributo sobre o uso real de vehículos no futuro. Se queredes, despois no debate podemos entrar un poquinho máis niso, pero non vou ter tempo de contarvos esas ideas, porque claramente estes impostos de carburantes non teñen futuro, eso vai ter que desaparecer e vai ter que ser sustituído por outro tipo de mecanismos. A parte diso, pois, o que propuxemos, quedamos contentos de que o Goberno, na proposta que fixo hai días, o incluíse dentro das súas dúas propostas, un imposto sobre billetes de avión. Creemos que isto é relevante, vou intentar falarvos un poquinho diso. E tamén propuxemos un suelo fiscal sobre o carbono que permitise, pois, digamos que o peche ordenado de sitios como as pontes. Isto, pois, digamos que era antes de que se producise a evolución a alza do mercado europeo de comercio de emisións, e iso é un exemplo de como os prezos funcionan, como os prezos de carbono funcionan, e como, pois, é moito máis fácil pechar este tipo de instalacións, non porque un político decide pechalas, sino porque simplemente os prezos están levando o peche, o funcionamento normal, de que, pois, ti estás emitindo CO2, o CO2 ten moito dano, tens que pagar por el, e, por tanto, deixas de ser competitivo, deixas de poder funcionar. Bueno, aparte de todo isto, non vou entrar nese suelo fiscal de carbono porque xa ten menos interese no caso español, pero no seu día nos plantexábamolo como digamos que se non temos prezos suficientes, vamos a suplementalo como no Reino Unido. Prestamos moita atención tamén a Kidabe neste informe, non? Pois, deixademe falar moi brevemente por que nós como economistas, e aquí ao mellor hai xente que non ven do noso ámbito, creemos que isto é fundamental. Algúnas das cousas volas dixen, non? Poñen en marcha todo, cambian un pouco o entorno de investimento, promoven innovación, son custo efectivos. Tamén é moi importante poñer os prezos ben. Es decir, necesitamos que, cando vayas a unha gasolineira, o prezo do diésel recolla realmente os custos totais dese consumo. Non podemos estar subvencionando implícitamente certos produtos, non? É un pouco, pois, primeiro de economía, non? Corrección da externalidade. E fixadevos que é moi importante porque tanto falamos de transición, son un instrumento clave para a transición. Non estamos falando de un instrumento de curto prazo, son un instrumento que fai cousas no curto prazo, pero tamén fai moitas cousas no longo prazo. E, por suposto, non solamente falamos de impostos, sino de reformas fiscais. Non vou entrar demasiado nisto agora, pero dicirvos que temos que pensar seguramente en aproximacións moito máis globais. E, por exemplo, pois, temos calquera que alguén nos Estados Unidos, no mundo económico, está defendendo hoxe o uso de impostos de carbono. Fixadevos, os americanos, que non son nada favorables ao uso de impostos en xeral, están dicindo que temos que ir a impostos de carbono elevados. E estamos falando de prácticamente todos os economistas que foron premios Nobel nos últimos anos. Estamos falando dos chairs da Reserva Federal. Estamos falando dos chairs do Council of Economic Advisors, é dicir, do Departamento de Tesoro. Estamos falando de calquera persoa na que pensedes asinou este manifesto, non? Que din que hai que poñer un imposto de carbono moi elevado e devolver a recaudación a nivel familiar. Bueno, en Europa tamén nos puxemos un pouco as pilas. Antes se falou dese comité que se creou na AERE, que é a Asociación de Economistas Ambientais e de Recursos Naturais Europeos, e eu teño honor de estar ali con outras 10 persoas, aproximadamente de 12 persoas de todo o continente. O presidente é, pois, un pouco o pai da política climática europea, Jos Delbeke, que foi director xeral de clima durante moitos anos, e o deixou hai un par de anos, e agora é economista como a nós, é doutor en economía como a nós, e gracias a iso temos o mercado europeo de comercio de emisións.
Si queres, despois tamén podemos falar un poquinho diso e por que non temos un imposto de carbono europeo, ¿no? Como seguramente tería sido mellor. Bueno, pois temos unha declaración que foi aprobada e que podes baixar nesta página web, tamén hai unha versión en castelán, sobre a importancia dos prezos de carbono. Bueno, España tiña todo absolutamente a favor para ter este tipo de prezos, porque somos un país, pois, digamos que moi dependente enerxéticamente, temos problemas ambientais, bueno, todo o que vos podades imaginar se cumpría e, sin embargo, pois temos uns moi baixos niveis impositivos e o que é pior, durante a recesión prácticamente os gobernos españois tocaron todos os impostos á alza dunha maneira moi significativa e deixaron isto. Como se explica esa anomalía? Bueno, pois seguramente Fernando, no traballo que fagades sobre preferencias tendes que ter isto en conta, porque realmente nós non sabemos moi ben como explicar isto, e se queres despois podemos falar un poquinho máis da nosa investigación aquí, porque non temos moitas pistas, ¿no?, de como continuar. Bueno, pois digamos que o que facemos nesa proposta da Fundación Alternativas, bueno, pois varias simulacións, e quizás unha simulación pois das máis interesantes, que sorprende que o goberno non incluíse nesa proposta que fixo a ministra Montero, a semana pasada, co imposto de aviación e co imposto de envases plásticos, pois o que sorprende é que non se falase do diésel, non? Nos facemos unha simulación de subida do diésel para poñelo ao nivel da gasolina, e o que nos permitiría sería unha recaudación bastante importante, aproximadamente un 20% máis do que está recaudando agora o imposto de hidrocarburos. É dicir, estamos falando xa de cantidades moi relevantes, 2.000 e pico millóns de euros, que serían moi útiles para España, e que tamén serían moi útiles para paquetes distributivos que podamos plantexar. Poderíamos pensar incluso en duplicar, poñéndonos a nivel medio dos grandes países europeos, nesta fiscalidade, poderíamos duplicar a recaudación. Fixadevos que prácticamente poderíamos conseguir 10.000 millóns de euros extra ao ano, non? Non estamos falando de subir por enriba dos nosos socios, poñernos a ese nivel, non? Bueno, despois, se queredes, vos conto un pouco máis do tema do longo prazo dese imposto de uso. Non teño tempo e prefiro deixarvos un poquinho de tempo para posibles consultas. Deixademe falar un poquinho do imposto tamén que propuxemos sobre a aviación. Este é un sector sorprendentemente moi desatendido de forma regulatoria, e isto fixo que sexa un sector que non desenvolvese as tecnoloxías adecuadas. É dicir, nós temos impostos xa sobre o sector transporte desde hai moitos anos, e iso fixo que se desenvolvesen pois vehículos moito máis eficientes, incluso de gasolina ou de diésel, vehículos eléctricos, híbridos. Bueno, pois isto ten que ver moito coa regulación. O mesmo no sector eléctrico. Temos moitas máis renovables porque realmente tivemos políticas de promoción das renovables, impostos e demais. O sector da aviación quedou completamente alleo a isto. E isto ten que ver, incluso non solamente quedou alleo, sino que a fiscalidade que ten é unha fiscalidade hiperreducida. Prácticamente non pagan polo queroseno, non pagan IVAs, é dicir, é un sector moi desfiscalizado, non? Por temas dos vuelos internacionais. Claro, ainda enriba este sector, pois a súa solución é como moi estrambótica, non? Porque o que che din é que non teñen tecnoloxías, en parte porque non estiveron suxeitos a regulacións serias, e o que te propoñen é, bueno, nos vamos a seguir emitindo, pero vamos a compensar. E como compensan? Pois, idealmente, comprando créditos a moi baixo prezo, asociados moitas veces a mantemento de deforestación, ou, bueno, é dicir, créditos que non teñen, en algúns casos, adicionalidade, que son discutibles, non? Claro, por que o sector da aviación pode facer isto e non o fai outro sector? Pero non solamente che están dicindo isto, senón que che están dicindo que o millor vai incrementar as súas emisións un 1000% entre o ano 1990 e o ano 2050.
É isto compatible co Acordo de París? Bueno, pues parece que non, a non ser que, claro, porque isto implica que vai haber que facer moitas máis correccións noutros sectores. Se ti tes un sector fora de control, tes que actuar moitísimo máis sobre outros sectores. Bueno, pois nós, digamos que o que propuxemos nese informe da Fundación Alternativas, posto que hai bastantes dificultades para actuar a corto prazo na oferta, vayamos a un control directo de demanda aumentando prezos. Para moderar demanda e, sobre todo, para quitar demanda espúrea, ¿no? De xente que se vai pasar un fin de semana a unha despedida de solteiro, pois, non sei, a sitios a miles de kilómetros da súa casa porque simplemente co low cost podes facelo. Claro, aquí temos que ter cuidado porque hai unha parte que pode ser en termos de equidade problemática, porque as low cost permitiron que moita xente que non podía viaxar agora o faga. Bueno, pois para iso nós tamén pensamos en posibles correccións distributivas para que non expulses a certos grupos da poboación disto, non? Bueno, deixademe falar un poquinho de como compensar, non? Imaginámonos que aumentamos impostos de diésel moito, de gasolinas, ou metemos ese imposto de aviación. Como debemos compensar isto? Primeiro, sabendo que temos un entorno moi mao. Temos un entorno moi desigual, polarizado, empeorando. Temos, bueno, vos escoitastes a noticia seguramente do relator este da ONU que falou da pobreza infantil, da pobreza en España, dos indicadores de pobreza que son lamentables, non? España ten moita desigualdade e isto non é un fenómeno exclusivamente español, está bastante xeralizado. E claro, si metemos políticas deste tipo sobre un entorno, pois o mellor é moi fácil explicar o que aparece neste recorte de prensa, non? Que pois temos os coletes amarelos que están paralizando progreso neste ámbito, non? Bueno, seguramente temos que pensar en política climática e en política fiscal ambiental nun entorno máis amplo, nunhas reformas fiscais integrais. Se queredes, despois podemos falar un poquinho disto. Unha reforma fiscal verde ou uso seguramente non chegue. É dicir, eu compensando simplesmente os perxudicados desa reforma fiscal da diésel e demais, ao mellor non consigo que sexan viables. E o estamos vendo en moitos países, pois, por exemplo, en Franza, non? Que simplemente, pois, incluso se quitou ese aumento impositivo, e xa nin simplemente se compensou, se quitou e seguiron as protestas, non? É dicir, que temos que ter cuidado con isto. Bueno, pero imaginémonos que podemos, o que facemos nun ámbito máis xeral, o que polo menos tentamos facelo en termos de equidade. Como debemos facelo? Bueno, pois podemos facer devolucións xeralizadas per cápita. E estas devolucións, aínda que parezan que son inxustas, en realidade non o son, porque vas dar máis proporcionalmente os que menos teñen. Isto que defenden os americanos. Podemos restringir as compensacións por niveis de renda ou por outras características. En todo caso, o que sí debemos facer é non vincular estas compensacións a prezos enerxéticos, que é o que habitualmente os políticos tenden a facer. Vamos a intentar protexer a este grupo pois, poñéndolle menos prezo do diésel ou menos prezo da electricidade. Política inadecuada. Por qué? Porque actúa en contra da eficiencia enerxética, actúa en contra da reducción de emisións. Deamos compensacións por outras vías e manteñamos a súa capacidade de benestar económica e introduzamos os incentivos para que cambien comportamentos. E para iso tamén é moi importante dirixir ben as subvencións ao stock. Son un instrumento clave. É dicir, ti podes facer moito máis fomentando que xente con menos recursos faga unha rehabilitación enerxética da súa vivenda mediante subvencións dirixidas exclusivamente a eles e non xeralizadas como ocorre no caso español, pois, por exemplo, a compra de coches eléctricos ou outro tipo de medidas que son bastante pouco sensatas desde un punto de vista distributivo, pois podes facer parte das compensacións por esa vía. Eu creo que é algo que temos que ter moi en conta. Bueno, non só que facemos é simplemente pois unha devolución de parte da recadación. Temos un paper recente que entramos moito máis en detalle nisto que no da Fundación Alternativas, que está publicado como working paper
Economics for Energy, se algún de vos paper máis académico que outro que era máis divulgativo, e entramos moito máis en detalle en todas estas cuestións de distribución, como facelo. Facemos tamén unha volta a devolución de parte da recadación para reducir directamente tasas de pobreza en España. Saiu unha tribuna miña no país hai, eu creo que 10 días aproximadamente sobre este asunto, animando a vincular a política climática precisamente con políticas de reducción da pobreza e políticas distributivas de grande alcance, ¿no? Precisamente dicindo que hai posibilidade de facelo, pues, por exemplo, con esa igualación fiscal do diésel. Bueno, nos que propoñemos, pois seguramente bastante co stock que non simulamos, pero bastante tamén con medidas de reducción da pobreza que, fixadevos, teñen un impacto distributivo moi positivo. Estamos falando de que decilas se ven beneficiadas, porque, se vos dades conta un pouco o que sucede cando temos un imposto, pois, por exemplo, como sobre as gasolinas, isto sería bastante pior no caso da electricidade. Temos un perfil, todo o mundo paga máis, temos un perfil lixeiramente progresivo en termos de que pagan máis os que máis teñen nas primeiras deciles de renda, pero despois se convirte en regresivo, non? Nos o que facemos é, en vez de dar devolución a todas estas decilas, as decilas, para os que non sexades economistas, é a clasificación pois da poboación en 10 grupos segundo o seu nivel de renda, non? De maneira que o grupo 10 é o que máis renda ten, son os máis ricos, por así decirlo, e o grupo 1 é a xente máis con menos capacidade económica. Bueno, pois nós digamos que nese traballo da Fundación Alternativas o que facemos é restringir sobre as decilas máis pobres a devolución, de maneira que o que facemos é, pois temos un perfil distributivo pois moito máis interesante, non? Facemos que incluso eses grupos se vexan beneficiados pola propia política sin reducirlles pois os impostos que pagan. Bueno, non vou entrar en máis nisto, tendes moita información na miña página web, e encantado de contestar tamén por email a calquera dúbida que poda xurdir. E agora non sei se temos ao mellor 5 ou 10 minutos para consultas ou debate. Bueno, pues muchísimas gracias, Xavier. Bueno, son tantas cosas que seguro que hay muchas preguntas que hacer. A ver, ¿quién rompe el fuego? Adelante, Aitor. Y yo, como experiencia personal, me gustaría decir que la primera vez que vi a un economista tratando estos temas con detalle, con formalización, hace más de 10 años, lamentablemente tengo la sensación de que es un tema que sigue así, que suele pasar, y fue a Humberto Llavador. Era un texto que presentaba que conflictaba con John Locke. Y la conclusión que yo me llevé de ese texto, que me pareció muy bonito, aunque ellos mismos decían que los resultados eran muy difíciles, era una estimación muy difícil de conseguir, por tanto, de que somos es que para que tuviésemos un medio ambiente sostenible, había que crecer a una tasa controlada. Y ellos creo que daban una cifra entre 1 y 1,5%, si no recuerdo bien. Claro, a mí me llamó la atención, eso a lo mejor desde nuestro punto de vista 2-3, que suele ser aceptable, pues es una reducción drástica. Desde otras economías que crecen mucho más, todavía mucho más drástica. Pero siempre me quedé con esa idea de qué implica eso realmente para la población en medidas palpables. Y curiosamente no escucho mucho más desde aquella de cuál es el efecto del crecimiento y sobre todo cuál es el efecto, a qué tiene que renunciar la población. A lo mejor presentar claramente a qué tiene que renunciar la población si queremos bajar a ese 1,5, no sé si esa cifra estará muy desactualizada o no, pero si tú quieres bajar de un 2 y pico, 3 a 5,5, claramente esto tiene unos efectos palpables sobre la población. Y nunca he visto claramente que esos efectos se presenten. ¿Qué tiene que asumir la gente? A lo mejor presentar a la gente lo que tiene que asumir es una medida buena para intentar favorecer estas políticas. Entonces, mi pregunta es, ¿a qué tendríamos que renunciar? Medidas palpables, más allá del precio que está bien, se comentó que puede generar problemas de desigualdad. ¿Qué medidas palpables?
reducción de movilidad, reducción de consumo, reducción de salarios, cambio de... ¿Cuáles serían las medidas palpables que tendríamos que asumir nosotros para que se diese esta reducción, que es la que ellos decían hace más de 10 años, que era la que aseguraba un crecimiento sostenible? Bueno, pues é unha pregunta obviamente bastante complexa, non? Porque aquí hai bastantes posibles respostas, non? Por un lado, está claro que o planeta ten uns recursos limitados, non soamente en termos climáticos, sino en termos de materias primas, en termos de outro tipo de problemas ambientais, e, por tanto, isto require pues, cambios radicais, ¿no? Cambios bastante radicais no modo en como consumimos, en como producimos, etc. ¿no? Claro, estes cambios, ao mellor en global, ti podes falar de correccións a grande escala, e cada vez hai máis xente traballando neste ámbito da economía circular, non? Que en certa medida pues, colle todo isto, non? De como ti pues, intentas minimizar o uso de recursos e uso de emisións ao longo de todo o proceso, e incluso pois, ao mellor isto non necesariamente implique decrecemento, nin estás intentando pois, optimizar de outra maneira todo o proceso productivo, non? Pero imaginémonos que isto vai ter un efecto negativo sobre o crecemento, ¿no? Ou sobre o conxunto do crecemento en sentido pois, un pouco máis clásico, ¿no? Bueno, aquí eu creo que tamén temos que ter o debate que en global o mellor podemos ter unha discusión sobre isto, pero a situación é moi distinta entre países, é dicir, seguramente hai países que temos que deixar crecer bastante, ¿no? Porque parten dunha situación, é dicir, que isto non implica unhas aproximacións globais uniformes, nen moitísimo menos, ¿no? É dicir, pois, seguramente o cinto vai ter que axustalo moito máis ás economías máis desenvolvidas, que son ademais as que teñen máis capacidade regulatoria e máis capacidade de adaptación. Eu, de todas maneiras, creo que nunca fui un partidario de dar unha mensaxe de crecemento, nin de... Eu creo que a mensaxe que temos que dar é de corrección en serio. O sea, en serio. E se esa corrección en serio pois leva a fenómenos de menor crecemento e a fenómenos de... Bueno, ok, pero a nosa mensaxe eu creo que socialmente non pode ser vamos decrecer, vamos a ter menos, non? De cara ao futuro. Porque simplemente é que non nos lo vai comprar a xente. A xente non quere escoitar ese tipo de cousas. Entón eu creo que a mensaxe ten que ser corrección en serio, e cuidado porque estas correccións cando se fan en serio e se fan sobre todo en momentos tempranos e con instrumentos axeitados, é dicir, o prezo non é un instrumento máis, é que o prezo pon todo en marcha. Quer dicir, que o que dicías ti antes, bueno, non precio, como podemos consumir menos? Es que o precio te leva a modificacións no consumo, a modificacións de producción, a novas tecnoloxías que se desenvolven, te das conta? Entón, pos ese tipo de cuestións en funcionamento, e eu creo que iso é moito máis aceptable pola xente e moito máis fácil de introducir no sistema, ainda que ao final o mellor leva ao mesmo. Quero dicir, ao final o mellor, pois isto te leva ao que nos contaba este investigador catalán, non? De decir, bueno, realmente isto vai ter unha implicación sobre como evolúe a taxa de crecemento, e ao mellor temos que medir o crecemento de outra maneira, e ao mellor, pois, decir pero non necesariamente, decir, así como eu antes puña bastante énfase en que vai haber que deconstruir, e eu creo que esa mensaxe hai que lanzala, non? E deconstruir é, en certa medida, decrecer, non? Pero vai haber que construir tamén, non? E ao mellor temos maneiras de construir que son maneiras menos intensivas en enerxía, menos intensivas en materiais, menos intensivas en outras cousas, que nos permiten que o fenómeno non sexa non é un rollo de vamos a intentar pois manternos en niveis económicos menores, non? Había unha palabra pedida por aí. A mí resultame curioso que non falaches do sector da moda. Non hai nada no teu informe porque o sector da moda é moito máis contaminante que o sector da aviación. Bueno,
Sí, a ver, e nós ademais tamén traballamos en particular no sector da moda, fixemos que eu tiña aquí preparado unha investigación con Inditex, precisamente como fomentar a eficiencia enerxética nas tendas, con un experimento, e, bueno, nos saíron cousas bastante interesantes. Efectivamente, este é un sector clave, tin que é un dos sectores que pode verse máis afectado no futuro e que tes que un pouco cambiar o chip, non? En realidade, bueno, nós non entramos, é dicir, hai moitos ámbitos onde ti podes actuar, non? Moitos impostos que podes xerar, non? Nós preferimos fuxir de moitos impostos, é dicir, pues, tampouco entramos en impostos sobre a auga, por exemplo, que é un sector clave e que se tú ao final introduces algún destes impostos, moitos destes sectores tamén se van ver perxudicados. Non sei se me explico. Decir que... Creo, como falaches do sector da aviación, den uns datos hai pouco que é moito máis contaminante o sector da moda que todos os voos comerciais. Sí, bueno, aí tamén ti discutes coa xente de Inditex ou do sector da moda e din que realmente que eses datos que tampouco están ben, que son unhas asuncións un pouco... Eu creo que o problema do sector da moda ten que ver, sobre todo, con usos moi escasos, sin ser un experto nestes temas, porque nos entramos a traballar exclusivamente en temas de instrumentos enerxéticos dentro da empresa para mellorar o consumo enerxético, non? Non entramos en isto da fast fashion ou cosas así, non? Pero eu creo que, a ver, desde un punto de vista do sector aviación, que tamén é outro dos argumentos que les din, é un sector que eles argumentan que hoxe en día non emite moito, pero realmente o sector aviación, tío, que tes que ver é a progresión. Non tanto... Non podes comparar hoxe... O sector da aviación non emite demasiado en comparación con, non sei, coa moda, por exemplo, ou con non sei que. Non, tens que ver un pouco a progresión que les ven e que ti estás vendo nos últimos anos, como se expanden os voos, etc. E realmente por iso necesita unha regulación. E en todo caso, a nosa prioridade foi unha escolla, bueno, pues para lanzar mensaxes, seguramente pues aquí hai que actuar, e ao mellor se pode actuar con fiscalidade. Nos non pensamos en... non sei se poderían introducir impostos sobre por exemplo, pero eso, digamos que nós non entramos no ámbito da auga en ningún sector, non? E ademais, neste sector o problema é que moita desa produción se realiza fora de España. Este é un informe preparado para o caso español. E no caso español a nos prioritario nos pareceu, sobre todo do diésel, e despois, bueno, o da aviación empezar a introducir, por certo, en comparación tamén a vez que sucede noutros países europeos como Alemanha, Francia, que están pensando en impostos deste tipo, non? Pero non tanto, porque tamén outra cosa que les che contan, non? É precisamente que, bueno, que nós non estamos emitindo tanto, non? Efectivamente, hai outros sectores que emiten máis e non podemos entrar agora, e ademais sería pues un problema para a economía española, polo turismo e ademais para a xente de renda baixa. Volo digo porque me convocaron, unha destas aerolíneas me convocaron despois da presentación deste informe para contarme a súa visión, non? Do tema. E eses son os argumentos. E eu creo que os argumentos que hai que dar é, oye, isto é insostible e sobre todo insostible o que estades pensando vos de cara ao futuro. Que haxa outros sectores onde haxa que actuar? Pois sí. O mellor aquí como se podería actuar? Pois non o sei, o mellor impostos sobre prendas que reduzan un pouco tanto consumo. O mellor se podería pensar. Non sei como poderíamos levarlo a cabo, o mellor. Bueno, primeiro, se me permitís un segundo solamente recordar ao público que temos unha exposición de cambio climático na biblioteca chulísima, películas, novelas, libros de economía. Todo el mundo puede ir a verla. Bueno, yo tengo un montón de preguntas. Digamos, solo dos comentarios. Una más técnica que sobre el mercado laboral. Es decir, estamos en una etapa de robotización, hay mucha gente investigando sobre eso, o impacto puede ser enorme, y ahora le metemos esta carga adicional. Entonces, un poco reflexión sobre el mercado laboral y otra sobre restricciones de índole político.
eu falo con amigos liberais, non? Que se definen como liberais, e é moi difícil falar destes temas, porque enseguida, é dicir, bueno, a mellor política industrial é a que non existe, bueno, es que temos que cambiar os cidadáns e deixar de pedirle ao sector público, etc. ¿no? Incluso agora, para vir a esta facultad, me dixo un amigo, un economista liberal, decir, temos agora do coronavirus, vamos encima a preocuparnos polo cambio climático. Es decir, é moi difícil meterle man a isto. E é unha restricción de índole político absolutamente clave cando o que se está proponiendo é regulamentación, ¿no? Entón, un poquinho, como se pode romper iso, ¿no? Bueno, pues comenzando por esto último, eu creo que hai que evitar dúas cousas. Bueno, os liberais son liberais e se creen que o mercado soluciona todo e que o Estado pois é malo de por sí, o liberal pois máis radical, non? E é difícil discutir con eles, non? Entón, pois eu creo que tampouco vamos perder moito tempo. Eu creo que precisamente moitas das políticas das que estamos falando son políticas liberais, non? No sentido bon da palabra, non? No sentido en que un mercado non está funcionando correctamente, hai que correxilo e hai que utilizar as ferramentas de mercado na política ambiental e na política climática, non? Máis liberal que iso, pois eu creo que hai pouco máis que dicir, non? E de feito, no meu artigo del Confidencial, que o leen moitos liberais, pois lles puña precisamente que eu quixen publicar aí, precisamente por iso, non? Puña que ti, é dicir, si te opós a políticas climáticas, ao final podes acabar con medidas draconianas que son o máis antiliberal posible. Entón, tes unha ventana de oportunidade para actuar nestes momentos con políticas máis ou menos flexibles, market friendly, e que son as políticas que temos que empregar, non? Claro, se ao final non hai maneira de discutir porque todo é malo e o único aquí pois, non vamos a perder o tempo nin saliva, non? Pero eu creo que a clave é esa, non? Que estamos falando de instrumentos que, ademais de todo isto que comentábamos antes, de que pontón en marcha, de que poñen os prezos ben, de que tal, son instrumentos moito máis amigables para unha economía de mercado que instrumentos draconianos que, ao mellor, estamos obrigados a introducir. Sobre o de economía laboral, non son un experto nestes temas, non? O que sí que me parece moi importante é cando discutimos sobre temas de cambio climático, é un factor, un vector máis, non? É dicir, aí temos vos animaría que hubo un número especial dunha revista que se chama La Maleta de Portbou, non sei se vos soa algún, que é unha revista que dirixe Ramoneda, Josep Ramoneda, que é bastante interesante en xeral, temas moi diversos, pouco economía en moitos casos, pero uniunos, xeralmente fan como números especiais e hai antes un debate, non? sobre a cuestión. E uniunos hai como un ano e pico, en Barcelona, este Ramoneda, a un grupo de 5 ou 6 persoas para falar sobre a sociedade en 2050, como a imaginábamos esa sociedade, non? E había un demógrafo, había pois un experto en novas tecnoloxías, estaba eu de cambio climático, había un experto en regulación financeira, había unha experta en migracións. Entón, digamos que eu creo que hai que ver isto así, non? Como hai factores super importantes que están interaccionando todos e ti non podes pensar en cambio climático sen pensar en demografía, como non podes pensar en cambio climático sin pensar en novas tecnoloxías, e viceversa, non podes pensar en novas tecnoloxías sin pensar en cambio climático, non? Entón, eu creo que quizáis a resposta é que temos que, primeiro, ubicar as nosas estrategias climáticas dentro dese cambio tan radical que está habendo en moitas áreas e temos que aproveitarnos dese cambio, non? E seguramente se hai un cambio no mercado laboral, pois con máis teletraballo, con menos necesidades de mobilidade, etc., isto vai beneficiar. Si hai un cambio no mercado laboral que a vez leva a moita máis intensidade enerxética marrón, por así decirlo, con enerxía marrón, pois temos que tenerlo en conta tamén. Quer decir, que todo isto, se temos unha sociedade pois co crecemento da poboación menor, vai ter un impacto tamén moi relevante, non?
Espera, Pablo, al fondo, sí. Yo tengo dos preguntas. Has hablado mucho de las políticas públicas de intervención, ¿no? El tema está en que hace poco leía que las grandes petroleras están planteando invertir en el año 2021 150 millones de euros en nuevos pozos de petróleo, ¿no? El consorcio formado por Shell, BP, Exxon, etc. ¿no? Entonces, ¿qué margen hay para evitar que estos puedan seguir campando a sus anchas? Me explico. Es decir, podemos intervenir mucho desde el ámbito público en una serie de cosas, incentivos fiscales y tal, pero si las empresas petroleras, que a su vez encuentran nuevos pozos de petróleo, siguen encontrando cada vez más petróleo, por mucho que hagamos, va a ser imposible reducir las emisiones a niveles razonables, ¿no? Es decir, ya sé que imagino que el margen es reducido, pero en el panel o en algún tipo de foro se intenta hablar, convencer, estimular, prohibir que estas empresas puedan seguir haciendo inversiones tan brutales solo en la inversión para detectar nuevos pozos, ¿no? No estoy hablando, por supuesto, ya de la inversión en ponerlos en marcha, ¿no? 150 millones de euros solamente en 2 años, claro. Y la segunda línea que ha salido mucho de incentivos fiscales para frenar bueno, pues para contener, pero en un país como España, en la que yo no soy economista, es parte de ahí, en la que la sensación social es que pagamos muchos impuestos, ¿no? Probablemente porque los salarios son más bajos en otros sitios. ¿Hay algo más? Es decir, subir los impuestos va a ser muy impopular probablemente, porque la sensación de los que no somos economistas es que se pagan muchos impuestos. Yo no me quejo en particular, pero la sensación es que la gente se queja mucho porque cobra poco, digamos. Entonces, ¿es realista plantear que los incentivos, o sea, que el aumento de la carga fiscal va a ser una herramienta de control o va a ser tan impopular que ningún gobierno la aplica? Bueno, con respecto ás petroleras, eu creo que hai, primeiro, os impostos poden facer moito. Se tú tes un imposto de carbono a nivel global e reduces demanda e reduces necesidade de nova oferta, eso, digamos, que deixaría de producirse. De maneira que eu creo que temos que tender a poñer os prezos ben na medida en que poidamos, non? E é difícil o mellor en certos países que isto ocorra, pero en moitos outros países sí que pode suceder, non? E as necesidades, é dicir, nós temos que deixar un montón de combustibles fósiles, sexa carbón, gas ou petróleo baixo terra. Eso, é dicir, non se van a acabar, ni moito menos, non? E temos que ter os instrumentos para iso, non? Entón, unha maneira é esta, non? Unha maneira, quizáis, tamén moi relevante, da que non falei moito, porque, bueno, eu tamén son experto no que son, pero é o mundo financeiro, non? Todo ese mundo que está poñéndose as pilas dunha maneira rapidísima, está habendo un cambio de chip brutal, porque os propios decisores políticos están actuando sobre eles e porque están vendo riscos moi relevantes neste ámbito. Entón, para que vos fagades unha idea, eu estive en Madrid hai 2 semanas nunha xornada organizada polo NER Club sobre financiación sostible, aberta polo gobernador do Banco de España. E estaba, bueno, habitualmente nestas xornadas, pues, coñeces a moita xente, ¿no? Porque son tipos das eléctricas, cos que, bueno, ou tipos dos grupos regulatorios, ¿no? Dos equipos regulatorios destas grandes compañías, ou mellor mundo ecoloxista, políticos. Aí coñecía moi pouca xente, viñan todos do sector financeiro, ¿no? Aseguradoras, fondos de investimento, bancos. Isto vai ter un efecto brutal e pode actuar muitísimo sobre que aconteza, sobre que este tipo de empresas non poidan seguir actuando desta maneira. Por que? Porque vas limitar o seu financiamento, vas facelos parias, por así decirlo, vas limitar moito o seu financiamento e isto está sucedendo xa. En España acaba de crearse unha asociación que se chama Finresp, que me pediron que este no comité asesor, a pesar de que eu destes temas non controlo demasiado, que une a banca, une as aseguradoras, une os investidores, é dicir, une un montón pero a lo bestia, e esta xente, pois eu creo que ven, o sea, o seu objetivo é limpar balances, non facer investimentos
axeitados nesta xornada estaba moita desta xente, e o que te dicían é que nos veo a responsable da Asociación de Fondos de Investimento Español, non sei que xa non estamos investindo en certos, si ti mediante políticas fiscais ou outro tipo de políticas, o propio funcionamento do sistema capitalista de investimento indirectamente motivado por estas políticas, consigues drenar recursos aí, vas a actuar muitísimo máis facilmente que con prohibicións, non? E de feito as petroleras están poñendo esas pilas, Quer decir, que ti mirades senón o que está facendo Repsol no caso español, é dicir, está facendo un cambio estratégico, ¿no? Están entrando en renovables, están cambiando o paso, ¿no? E isto non solamente Repsol, sino outras moitas compañías do sector. Eu creo que, bueno, pois que esperemos que isto, bueno, eu creo que algo positivo, ¿no? No sentido de que a transición é eso, ¿no? É ir destruindo e construindo, ¿no? E tamén dentro dunha empresa. Sobre a fiscalidade en España, bueno, pois os datos é que temos unha presión fiscal por debaixo da media europea, bastante por debaixo, que temos, bueno, pois a xente non lle gusta pagar impostos, ¿no? E menos si é liberal. Pero os impostos son necesarios para moitas cousas, e con este tipo de fiscalidade pois corriximos moitos problemas, non? Aparte de dar recadación, non? Nos moitas veces falábamos, cando empezamos a falar deste tipo de impostos, de reformas fiscais verdes, non? Que era metamos máis impostos sobre as gasolinas e reduzamos IRPF ou outro tipo de figuras. Eu creo que neste momento non ten sentido esa solución. Ten sentido usar a maior parte da recadación destes novos impostos para compensacións distributivas ou incluso, se sobra algo, pois para fomentar renovables, eficiencia enerxética, ese tipo de cuestións. Pero eu creo que hai que explicarlle a xente que temos uns niveis non moi altos, ao revés, moi baixos, en xeral de fiscalidade, e neste ámbito, fixadevos, estamos en torno a media ponderada da Unión Europea en diésel, está en 100, poñamos 100 a nivel da Unión Europea. En España andamos en torno a 70 e pico. Estamos 25 puntos por debaixo. Presión fiscal sobre diésel. É unha barbaridade. Isto non ten sentido. Isto que o faga Venezuela ou Arabia Saudí, o mellor, pois non sei. Pois son países productores que non teñen impostos elevados, pero no caso español non ten ningún sentido. Bueno, antes de seguir dando la palabra, quería meter una cuña al hilo de lo que se acaba de comentar. Curiosamente, este viernes pasado, en una conferencia organizada por la cátedra, la de la cátedra fue el lunes, ¿no? El viernes fue la organizada por la cátedra de internacionalización Luis Fernández Somozas, vino María José Gómez Lluguero de la CNMV y decía que dos de las líneas fundamentales de actuación que tenían actualmente en la CNMV eran finanzas sostenibles y finanzas digitales. Y de hecho que estaban haciendo un trabajo muy importante, entre otras cosas, de divulgación de esta actividad. Ya vino aquí para hablar de otras cosas, de la reforma de los tipos de interés, en particular del Euribor, y de lo que estaban haciendo ellos, pero dos líneas fundamentales de actuación en la CNMV aquí en España, finanzas digitales y finanzas sostenibles. Y curiosamente también este lunes, y en el marco de las actividades de la cátedra UDC Inditex de Sostenibilidad, vino Ezequiel Refico, que nos habló de las organizaciones híbridas. Ya no son empresas, o sea, ya no habla de empresas que se ponen en contacto con ONGs o demás para llevar a cabo actuaciones pues, como estas, en particular que incidan sobre la sostenibilidad, sino que son organizaciones híbridas que entre sus objetivos tienen, por ejemplo, pues tener una huella ambiental negativa, ya no cero, sino incluso negativa, no solamente limitan, ¿no? Sino que los objetivos que pueden tener en términos de crecimiento, pues de ventas o demás, o de beneficios, los supeditan a la consecución de otro tipo de objetivos, como pueden ser pues, la reforestación de determinada superficie en el Amazonas y demás. Y nos comentaban, estas empresas en principio podemos pensar que son pequeñas, las hay grandes también. Ponían el ejemplo de Natura, por ejemplo, ¿no? Que acaba de comprar Revlon, había comprado The Body Shop, bueno, empresas importantes que estaban en esta línea. Nada, solamente por comentarlo. Paulino.
Bueno, gracias por la cuestión. Quería fazer dúas preguntas. Unha, máis no ámbito máis nacional, se hai algún tipo de política de mitigación para axudar a versións máis excedentarias en produción enerxética e outras versións máis, digamos, demandantes dese tipo de enerxía. Outra máis técnica, que é chegarase alguna vez a ter un mercado eléctrico común europeo. Perdona, ter? Un mercado de xeración común europeo, de xeración eléctrica. Porque unha das barreiras que tiña, o que ten, por exemplo, España, e que sempre foi considerado como unha illa enerxética, que precisamente que o excedente que pode ter actualmente, que pode xerar enerxía, non pode enviarlo a ningún lado. Hoxe día está facendo unha conexión entre o País Vasco e Francia, pero ainda non está posta en marcha. Creo que eso a España aliviaría moito do crecemento de renovables, porque agora mesmo temos un excedente enerxético que fai que non podamos invertir ou que non sexa económicamente rentable ir máis alá nas renovables. Entón, eran esas dúas cuestións. Por exemplo, na primeira cuestión é unha cosa como Galicia, que se pode ter esas políticas de retorno de certos beneficios para compensar outras, digamos, desastres medioambientais como os generadores ou este tipo de Bueno, pois comezando polo último, eu creo que é un factor moi relevante, non? Porque esa transición vai estar moi facilitada por mercados canto máis grandes mellor, en certa medida, non? Porque ti, se tes moitísima penetración das renovables e non tes grandes capacidades de almacenamento, pois podes xogar un pouco coa interconectividade, pois porque xeralmente, pois o mellor aquí non hai moito vento, pero no norte de Europa sí, viceversa, e eu creo que iso vai facilitar moitísimo, non? E aí, pois, España, en certa medida, como dicías ti, está nunha situación complicada, intentando, pois aumentar conectividade, non? En la que parece que leva moitísimo máis tempo do que debería, non? Porque levan con este asunto décadas, prácticamente, non? E non se sabe moi ben por qué, pero non se avanza demasiado. Tamén hai que ter cuidado con isto, porque, claro, cando tes mercados eléctricos moi integrados, como sucede pois no centro de Europa, ás veces certas políticas moi agresivas de algúns países poden levar a problemas, por así decirlo, poden levar a interaccións negativas con outros países, non? Estou pensando no caso alemán, por exemplo, que ás veces ten políticas, pois aparte de agresivas, pois moi pensadas en clave interna e como un mercado moi integrado, pois con Países Baixos, incluso pois cos mercados escandinavos, pois isto ten. De maneira que eu creo que, hai que tender a iso, pero tamén seguramente tender a políticas máis coordinadas. Sabes? Porque de repente ti tes unha política pois moi heavy dos franceses que te acaban contaminando os prezos, non? Ou viceversa, non? Si estás moi integrado. Sobre as políticas regionais, pois eu creo que son clave, non? Son clave e de feito, pois, decir, ese construir de construir, vai haber rexións que se vexan máis beneficiadas, outras máis perxudicadas, e o proceso de transición, ás veces cando falamos de transición, falamos de, pois como chegar á reducción de emisións que queremos, non? Esa transición que temos moito en mente e xeralmente pois pensamos na transición de máis renovables, máis. E non, a transición realmente ten un componente social moi relevante, non? De manexar os tempos, de compensar, de facela viable, de non ter minorías de bloqueo, e iso pois require políticas moi activas de redistribución. Na Unión Europea se están plantexando, como seguramente ben sabes, pois este tipo de cuestións onde Galicia pois pode ser ou debería ser un beneficiario, non? Porque temos pois capacidades que van deixar de utilizarse, etcétera, non? Eu penso que hai que buscar efectivamente esas transicións, pero non solamente porque sexan socialmente boas, sino porque senón eu creo que non vamos a poder progresar, porque vai haber bloqueos. Muy brevemente, después del fracaso de la COP25, me gustaría que hablaras alguna opinión al respecto de la cumbre y el futuro del comercio de emisiones, que fue uno de los temas.
Bueno, a COP25 eu creo que foi un fracaso en algunhas cousas, pero bueno, estivo ben noutras, non? Primeiro que España quedou moi ben. Eu penso que facer iso en un mes prácticamente funcionou todo moi ben, aparentemente eu non fun porque estaba fora do país nunha estadía nese momento, pero todo o mundo quedou encantado en como se fixo e ademais, bueno, foi un momento en que non ia haber COP, non? Porque os chilenos que xa estaban reemplazando os brasileiros, pois estaban anulando iso, non? De maneira que eu creo que nese aspecto ben, pero claro, nos aspectos máis técnicos, pois non tan ben, non? E isto ten que ver un pouco co que eu vos comentei antes de como o Acordo de París non incluíu o tema do mercado, o tema do prezo en ningún lado. Non solamente iso, sino que o único artigo, é dicir, o Acordo de París é moi xenérico, non? Entón ten que ser desenvolvido despois en COPs para ter o que eles chaman unha folla de regras, creo que lle chaman, rulebook, non? Entón, as anteriores COPs, e en particular a última, que tivera lugar en Polonia, foron capaces de desenvolver prácticamente todos os artigos do Acordo de París nese libro de regras. E o único que daba era o artigo 6, que a pesar de que non mencionan mercados nin prezos, é o artigo sobre isto, vale? E menciona 2 veces o de non mercados e demais. E ese artigo non se tratou e en teoría era o artigo que había que desenvolver no cumio de Madrid. E non se conseguiu pois nada aí, non? Se tivo que aprazar outra vez, o cal xa é unha anomalía moi grande, non? Porque é dicir, é un artigo que queda, que xa quedou pendente na de Polonia, que debería terse desenvolvido, era prácticamente o tema máis importante na de Madrid e tamén quedou pendente. Bueno, quen tivo a culpa disto? Pois seguramente non os españois, porque realmente primeiro este cumio pois o estaba levando fundamentalmente Chile e segundo, este é un proceso que necesitas levar ao cabo do ano, non? É dicir, que ti tes que chegar a esa COP cos deberes feitos. Eu non sei moi ben en que medida Chile fora capaz de desatascar cousas aí. Claro, que ocorre aí? Pois que unha das cousas clave é como recoñecer, é dicir, hai bastantes temas, non? Que non podemos entrar porque son cuestións moi de detalle, pero hai unha cuestión que eu creo que está dificultando bastante a cousa, e que hai países, e estou pensando en Brasil, pero hai máis, que basicamente o que queren é utilizar como estes créditos para evitar deforestación e demais, queren utilizalos 2 veces. Queren utilizalos, por un lado, para cumprir cos seus obxectivos. Lembrade que cada país ten o seu, dentro do Acordo de París, o seu obxectivo e as súas políticas. Pero a vez queren vender isto fora, para que outros países compren estes créditos, por exemplo, as aerolíneas ou quen sexa, e importen isto para o cumprimento dos seus obxectivos. Isto non ten ningún sentido. E mentras non consigas, ten que ter adicionalidade, non? Bueno, vexamos se pode avanzar nisto. Para min é crucial que se avance, porque é que senón a propia... É dicir, vos pensade que os propios obxectivos europeos de cara a 2050 de descarbonización van necesitar este tipo de créditos, pero teñen que ser créditos solventes, adicionais, senón non vamos a ningures, non? La primera, se ha desarrollado ahora un montón lo que se debe conocer como fondos verdes, sobre todo en cuanto a energías renovables y todo esto. Podría tener un impacto positivo en el desarrollo de la economía, o no podría ser tal un sistema de especulación que no puede esperar nada. Como dijo anteriormente el compañero, ese mercado común se puede desarrollar a partir de esto. Y la segunda pregunta sería si se acabase de limitar esa desigualdad entre clases podría llegarse a un resultado positivo en cuanto a reducir la huella de carbono, o podría llegar a aumentar los efectos negativos.
Vale, bueno, pois con respecto á primeira cuestión, eu penso que os fondos verdes son positivos e van un pouco na liña isto que falábamos antes, non? Do cambio dos fluxos de investimento, de financiamento, se se fai ben, pois desde logo son un instrumento clave. Non solamente bueno, que haxa especulación ao redor deles, pois non pasaría nada. Quero dicir que a clave non é que haxa especulación de que teñan mellores rendementos ou de que haxa movimentos especulativos, sino a clave é que sexan sólidos, non? É dicir, que o que este detrás dese fondo verde realmente este implicando reducción de emisións e que non sexa pois algo espurio, non? Eu creo que o camiño está por aí e iso vai evitar moitas outras cousas, é dicir, vai redirixir fondos hacia as actividades emerxentes que necesitamos facer e limitar fondos a esas actividades que non queremos facer, como por exemplo o do petróleo, non? Do que falábamos antes. Sobre a segunda cuestión, non sei se entendín ben, pero eu igual ten que ver cos aspectos distributivos das políticas e como podes conseguir que protexendo a certos grupos sociais non aumenten emisións. Ten que ver con isto? Referían máis as varias desigualdades entre os ingresos da población, Sí. Bueno, eu creo que, de novo, si facemos as cousas ben, é dicir, si ti imagínate que eu palío esa desigualdade e a vez o fago pois dunha maneira xusta, non? Dándolle máis recursos a xente que menos ten, que moitas veces son máis afectados polas políticas, e que esta xente digamos que menos ten se sigue enfrentando as políticas correctoras ben. Se eu consigo facer isto, non necesariamente temos que ter un efecto rebote sobre as emisións. A cuestión é, claro, se ti protexes a determinados grupos e das máis capacidade económica e a vez pois digamos que lle reduces aos sinais para ir a consumos adecuados, pois e despois temos un pouco o debate do teu compañero do principio, non? De como decrecer ou crecer. Vale, o mellor a este tipo de xente pois pode aumentar as súas emisións, non? A súa pegada de carbono, pero non está mal que o fagan, non? Porque a súa pegada era minimísima, non? E socialmente pode ser asumible mentres teñas unha reducción de pegada de carbono noutros grupos sociais. Respecto al tema de la ganadería, que es uno de los mayores emisores de metano a la atmósfera, preguntaba siendo, desde mi punto de vista, a lo mejor hay una sobreproducción de ganadería y hay un sobreconsumo también. Se recomienda a lo mejor el consumo de carne 3-4 días a la semana por dietistas y el término medio, casi todo el mundo come casi diariamente carne. Y al final estás fomentando una sobreproducción, dedicando hectáreas a la producción de carne, que haya más metano para la atmósfera. ¿Crees que se podría hacer de alguna forma una reducción en el consumo, una reducción en la producción o impuestos o directamente limitar la producción y a lo mejor dedicar esas hectáreas a la agricultura que estarías haciendo tan favor de la atmósfera y por todo eso que te las plantas? Entonces, ¿crees que se podría hacer? ¿Cómo se podría llegar? Y si podría afectar un cambio en su dieta o en su estudio. Bueno, eu creo que pasa un pouco con este sector, pasa un pouco como coa aviación, vale? Un sector que quedou escondido, algo desregulado neste ámbito. Lembradevos que é un sector que ten tradicionalmente moita protección en Europa en particular, sectores que teñen pois precios de carburantes máis baixos porque os impostos son menores aínda que no resto de sectores. E é un sector que eu creo que é importante polo que dicías ti, non? Emite bastante, o ter eses incentivos pois moitas veces negativos, pois está sobreconsumindo, etc., non? De maneira que eu creo que é un sector no que hai que actuar. E eu penso que sí que se está un pouco nesa fase de tentar actuar máis en Europa nese sector, e ten que facerse a nivel global. Claro, o problema é que moitas veces non temos instrumentos fáciles para actuar sobre o sector, non? Porque ti, por exemplo, as vacas, como actúas
bueno, pois podes facer ao mellor algún tipo de impostos que podan, pero tes que acabar con impostos un pouco moi básicos, non? Por cabeza de gando, e iso te evita ao mellor introducir melloras, non? E claro, ao mellor podes poñer un imposto sobre a carne para reducir directamente o tamaño da gandería, non? Podría hacerse, por ejemplo, limitar cabezas de ganado en proporción a la población ou algo así. Sí, bueno, eu creo que ao mellor aí máis ben ir a medidas de demanda, quizáis, e que isto despois leve sobre a oferta, non? Porque aquí temos dificultades, un pouco que pasaba na aviación, non? Na aviación eu teño dificultades de meterme coa oferta, porque non hai tecnoloxías, porque non teño impostos viables. Ao mellor aquí igual. Aquí é máis viable actuar sobre a demanda de certos produtos e que isto despois leva a cambios na oferta, non? En todo caso, tamén hai que ter cuidado, non? Porque non é mesmo, que certo tipo de gandeiría, certo tipo de, pois ao mellor pode ter efectos positivos sobre o medio ambiente, sobre protección paisaxística, sobre incluso ter unhas emisións. Quer dizer que ás veces falamos as vacas mal, bueno, pois non necesariamente sempre, non? Certo tipo de producións, certo tipo de actuacións, non? Pero non todo. ¿Alguna otra cuestión? Quiero agradecer por la ponencia, por la presentación también de la UNC. Yo creo que en 2020 como mundo idealizamos mucho este año, ¿no? Hablamos de que íbamos a hacer las carreteras en Marte, de que la gente iba a estar pisando por ejemplo, en Europa, por ejemplo, con el programa 2020. La primera pregunta es cómo se logró, cómo va el termómetro de los cumplimientos, porque casi siempre tendemos a posponer las metas, ¿no? Ahora se habla del 2030, metas para el 2050. En perspectiva, ¿cómo está Europa con el compromiso desde el 2008 para el 2020? ¿Cómo está España? Y por último, cómo aumentar la competencia grabando el diésel en prácticamente la clase media, ¿no? Un motor de la economía, cuando economías como Estados Unidos o Canadá más bien subsidian el combustible, ¿no? $1 el galón, 3.53 litros por $1. ¡Wow! Cuando son el 25% de la contaminación mundial. Entonces, está más bien incentivar la parte medioambiental, la parte de la economía verde, la economía circular. Por ejemplo, en la parte pública, prácticamente exigir, ¿no? En La Coruña, por ejemplo, el transporte público se hace con diésel todavía. Está más bien incentivar la bicicleta, el carril bici, en las ciudades que tienen la posibilidad de hacerlo, o en grabar un sector que puede ser muy vulnerable. Por ejemplo, los escandinavos ya están hablando de que en el 2025, en el 2030, no vender coches diésel, ¿no? Siendo un país productor, por ejemplo, Noruega. Entonces, ¿cómo quedaría España? La segunda pregunta importante, en términos de competencia, competitividad a nivel global, cuando está afectando este sector y otros países están haciendo prácticamente lo contrario. Bueno, pois efectivamente temos o programa 2020 que implica para o ano 2020 con respecto a 1990 pois unha serie de obxectivos de reducción de emisións de gases de efecto invernadero, eficiencia enerxética e renovables. É o primeiro grande programa marcado un pouco con obxectivos claros. Eu creo que ese programa se está cumprindo. Pode haber algunha, en particular no caso de gases de efecto invernadero está cumpríndose ben. En eficiencia enerxética eu creo que había algún problemilla máis. E despois pode haber, é dicir, en xeral se está cumprindo, pero pode haber países que vayan máis retrasados que outros, vale? No caso español non vai mal, en xeral, os tres indicadores según os últimos datos que tiña eu. Pero realmente agora nos estamos xa na seguinte fase, ¿no? Porque ese programa xa concluiu, por así decirlo, eses obxectivos concluíron e estamos nun obxectivo de 2030. E para 2030 tivemos un aumento moi considerable de gases de efecto invernadero, pasamos do menos 20 a menos 40 e nestes momentos está pensando en menos 50, menos 55. Estamos falando de cambios moi radicais para 2030. E despois tamén houve cambios nos outros obxectivos que pasaron de ser en moitos casos obxectivos nacionais a obxectivos globais, onde se permite tamén que os países pois podan negociar entre eles, non? Bueno, eu creo que é un desafío moi grande.
desafío moi grande, pero totalmente necesario, porque claro, aquí un pouco o que vos dicía ao principio, non? É dicir, se eu quero ir á descarbonización en 2050, teño que facer moito xa, é dicir, pasar do 20, o 50, o 70, isto ten moito stock, ten moito componente stock, non? Entón, se non tes estas cousas en conta, non vas poder conseguilo. O sea que en xeral 20-20-20 non mal, a nivel global, europeo, se cumpriron máis ou menos os objetivos, e a nivel países pues pode haber algún país que vaya peor que outro, ¿no? E de cara ao futuro, eso, bueno, esperemos que as tendencias permitan chegar ao 50%, pero vai haber que facer esforzo importante. Sobre a segunda cuestión, claro, España, efectivamente, o sector transporte é un sector importante en termos de competitividade, porque todo, o sea, ti, pues, o mover produtos e ser máis caro, pues, afectas aos costes de todo, non? Pero date conta que os nosos competidores principais non son Norteamérica, o sea, en termos deste aspecto, o sea, nós temos moita máis relación comercial co noso entorno máis próximo, que teñen moito máis correxido este tipo de precios e donde realmente nos estamos competindo a baixa con eles, non? De maneira que eu creo que non é un aspecto especialmente relevante para nós, quizáis sí o é por algo que non vos comentei e que eu creo que sí que paga a pena dicir aínda que sexa agora. E é que hai outro problema que temos nós cando facemos políticas climáticas en pouco tempo de forma máis, é dicir, fixadevos, o que comentábamos antes é que se eu tardo máis en actuar, pois vou ter menos marxe de maniobra, e a miña política climática, porque non vou ter xa a posibilidade de facer un impuesto, vou ter que meter outro. Pero ademais, o que sucede é que se eu fago unha corrección en moi pouco tempo, ainda que xa a través dun impuesto, por exemplo, o custo vai ser moito maior. E iso que vai pasar en España. É dicir, que España, o problema que ten non é tanto problema de falta de pérdida de competitividade, porque digamos que te pos a uns niveis de costes maiores que outros países, sino porque tú vas a facer un shock en moi pouco tempo. Vas a facer un shock de cambio de precios que pode crear uns problemas económicos e falta de competitividade. Pero claro, es que o problema non se actúa e cando se vai a actuar, pois de repente te encontras con que hai que facer todo en vez de en 15 anos, porque non fixeches nada, pois tens que facelo en 5, non? Ese eu creo que é o principal problema que vexo. E por suposto, un pouco lémbrate o que dicía antes tamén de que este tipo de figuras non son a única, non? O sea, debe haber outras cousas. A ver, pois o que dicías ti, no transporte público da Coruña, pois o mellor ten que haber pois unha política de concesión dese transporte público que exixa pois coches, vehículos eléctricos ou vehículos híbridos, de maneira que non estamos falando só de impuestos, sino que estamos falando xa de outro tipo de regulacións que facilitan iso, ¿no? Muy bien, bueno, pues está claro que el tema es interesante y que suscita un montón de preguntas. Si os parece, entonces lo dejamos aquí. Gracias a todos por venir, gracias sobre todo a ti, Xavier, por haber estado aquí. Y nada, os convido a, como os comentaba antes, a enteraros de las actividades que se organizan en la facultad, porque es verdad que alguna puede no parecer relacionada con lo que pueda ser de interés para nosotros, pero fijaos, las dos últimas que hubo, curiosamente, tenían relación también, una de ellas quizás más colateral, pero la otra de forma también muy notoria con el tema de la sostenibilidad que nos trajo hoy aquí. Bueno, pues gracias a todos y nos vemos en la próxima.